Unha terceira finalidade importantísima, dar a convenente información, trasladar esa información ás familias dos nenos e das nenas avaliados. Polo tanto, o modelo que a pedagogía moderna contempla para a avaliación é unha avaliación centrada tanto nos procesos como nos resultados e, por tanto, non exclusivamente finalista. E, ademais, se avalía todo na avaliación dos sistemas educativos mínimamente modernos, non só se avalía o alumno, se avalía o profesorado, se avalía a escola, se avalía, en definitiva, o axuste, o pertinente axuste do sistema educativo ás necesidades do alumnado. Non estamos, por tanto, nun modelo de evaluación centrado únicamente na consecución desas chamadas competencias por parte do alumnado. As reválidas, polo tanto, non melloran o sistema de evaluación existente, non incorpora ninguna mellora, pero é que tampouco o pretenden. Non están concebidas as reválidas para mellorar o noso modelo de evaluación. O que pretenden, a súa función claramente definida, é clasificar e realizar rankings de centros para potenciar precisamente a elección dos centros con mellor resultado e, por conseguinte, a privatización do sistema educativo. O di a propia LOMCE. O artigo 89 é moi claro a este respecto e dice literalmente: as probas serán estandarizadas e deseñaránse de xeito que permitan establecer valoracións e comparacións equitativas. Valoracións e comparacións equitativas. O artigo 90 o di claramente: os resultados das avaliacións serán postos en coñecementos da comunidade mediante indicadores comuns. Falamos de estandarización, non o facemos de xeito gratuito, mediante indicadores comuns para todos os centros docentes españois. Polo tanto, esta é a clave. As reválidas están concebidas precisamente para medir, para comparar, para clasificar, o recoñece a propia LOMCE. Polo tanto, o noso desacordo coas reválidas non se fundamenta só en razóns epistemolóxicas e científicas. O noso desacordo coas reválidas non se fundamenta só en razóns ideolóxicas, que tamén. O noso desacordo emana do carácter profundamente discriminador e inxusto destas probas. Non se poden establecer probas con ítems descontextualizados da realidade obxeto de estudio, neste caso, da realidade socioeducativa galega. Non se poden comparar un centro educativo da Poboa de Trives cun centro educativo de Vallecas. Non se pode comparar a escola dun barrio periférico de Vigo con un colexio concertado do centro de Ourense. Non se poden comparar realidades tan diferentes aplicando ítems idénticos. É unha aspiración completamente que é unha aberración na práctica educativa, na práctica pedagóxica. Polo tanto, o que se vai ofrecer cos resultados destas reválidas é unha realidade, unha imaxe distorsionada, para nada fiel ao que é o rendemento dos alumnos, unha realidade educativa absolutamente desvirtuada do noso sistema educativo. E non o decimos só nós. As confederacións de AMPAs ven denunciando nestes días, e xa o fixo con anterioridade, ese carácter verdadeiramente discriminador das reválidas. As propias confederacións de asociacións de pais e nais de alumnos demandan que se paralicen estas probas e mesmo teñen remitido información aos pais e ás nais para que non leven os nenos á escola durante a realización destas probas. Polo tanto, son moitas as familias que teñen decidido non someter a este estrés innecesario. Toda avaliación, toda medición incorpora un componente de estrés para o suxeito avaliado ou examinado. E, polo tanto, elas mesmas defenden o dereito dos seus fillos a non ser sometidos a unha proba que non vai incorporar, que non vai a ter carácter académico, como mesmo a Consellería, a Xunta de Galicia, recoñece. Polo tanto, as familias non van a aceptar o chantaxe a que se está a someter por parte do Goberno galego. A Consellería de Educación, a Xunta de Galicia, chamou a capítulo as direccións dos centros nunha reunión de carácter provincial na que se conminou aos directores dos centros a non trasladar información ás familias sobre o carácter voluntario das probas e a simplemente trasladar a información oficial.
Pero hay algo más grave todavía. A Consellería de Educación remitió una carta a las familias, sea de falsidades e mentiras, na que se da una información totalmente distorsionada de lo que son las pruebas, incurriendo en ese momento en graves mentiras. Hay concellos, mesmo como Concello de Ourense, que ya tienen habilitado mecanismos para que aquellas familias que decidan no enviar a sus hijos a escuela tengan espacios y lugares donde poder estar para conciliar a vida familiar y laboral. Pero no es necesario no mandar a los nenos a escuela. Que aquella familia que achegue un escrito con su hijo no que diga que no quiere que su fillo se someta a esta prueba absolutamente discriminadora y antipedagógica, tengo derecho a que no sea sometido a esa prueba, puesto que no consta en ningún documento oficial. Por lo tanto, o que sustancia a interpelación, a moción que hoy presentamos, es muy claro: paralicen a reválidas previstas para el día de mañana y convoquen inmediatamente una comisión bilateral con gobierno para estudiar vías de aplicación normativa de la ONCE que no lesionen a identidades del pueblo galego, a cultura galega, a realidades sociodemográficas de Galicia y, desde luego, que no tiren o lixo los avances pedagógicos conseguidos durante décadas y que esta ley, desde luego, si nadie lo impide, vaya a tirar por diante. Más nada, muchas gracias. Gracias, señor Vázquez.